Cando oín hai uns días, a pouco de retornar, que xa se podía atravesar andando esta ponte, case non daba creto. Sei que par dela estamos servidos con esa outra ponte. Pero ben, a presa é o vagar, a pedra é o cemento e alcatrán. Mesmo supoño que parte dos seus alicerces han estar baixo o formigón da canalización da ría. Teño para min ter oído a posibilidade de que os romanos construíron os primeiros aquí unha ponte. Sabían escoller ben eles. Recoñecían ao momento os pequenos paraísos. Facilitaban o seu acceso. Asentaban, tamén dominaban. Hoxe é un gozo pisar esta pedra, nun tallamar apoiar o corpo no peitoril e lembrar as ameixas e os berberechos e o marisqueo. Un pouco máis aló, na presa de Acea de Ama, os reos, mentres agardabas pola moenda. O río Mero dun lado, do outro a ría, ou xa a ría dos dous. Unha riqueza. A xente aproveitaba o que ofrecía, e era moito. O mar ven saudar aos adentros da terra, tranquilo, e entrega. A ría do Burgo empequeneceu. Paseos e edificios. Non sei cantos mariscadores quedarán, poucos, supoño. Cando eu marchei vai para 70 anos e percorrí estas terras con gran e fariña na carreta, víanse amoreas, caldeiro e raño. Xa daquela a contaminación comezaba a facer estragos. A algún sitio ian dar os desaugues da crecente poboación, non menos os da cidade. Os muiños. Culleredo tamén era os seus muiños e todo o que representan. Aquí un e ali outro. Acea de Ama, Telva, industria fariñeira, os do Casal, de Peiro de Arriba, os do lugar de Baliñas. Testemuños do abastecemento da Coruña e tamén dun pobo labrego. Grandes e pequenos. Labregos tamén son os numerosos hórreos. Como testemuño é, viva aínda, a igrexa de Santiago do Burgo, fermosa e íntima, símbolo de quen hai moitos anos rexeu nesta terra, símbolo do camiño. Estremece oír como pousa néboa sobre o val da Veiga. Dilúense na distancia Arteixo, a Coruña, Cambre. O Petón é o privilexio para estender Culleredo ante os ollos. Pasaxe entre a Coruña e o interior de Galiza, camiño de arrieiros e carreteiros que tantas veces percorrín. Monte Xalo, o cume. Aos pés deste Monte Xalo, fronteira das Mariñas, a Torre de Celas. Pedra ben labrada e orgullosa, solar do Señor sobre os vasalos. Creo lembrar o Pazo, a Carón, a velida igrexa e os hórreos gardiáns da Mantenza. O río Baliñas, o rego das xesteiras, para perderse. Orro, Sésamo, Ledoño, Almeiras, Rutis, o Burgo. Ao fondo, a ría e a inmensidade. Négome a espertar. Xa ves, pois vaille poñendo os canizos ao carro que vou ver se están as espigas de millo para recoller e imos á tarde a apañar o millo. Deixa iso agora. O que ten presa é ir co saco ao muiño. Temos que levar o centeo para cocer o pan que xa se acabou. Podes levar tamén un pouco de trigo, así facemos a mestura. E será mellor nevalo na besta o que ten máis forza que a min. A besta hai pouquiño que acaba de parir, ti ben sabes. Non está para esas. Ti con un saco lombo ben podes. E se é centeno e máis trigo, a ser algo máis con saco. Como fago? Non lle deas voltas, Amadeo, non lle deas voltas. Hai que levar o grao ao muiño para que to mollan. Se non podes nunha viaxe, pois faz dúas. E has querer que vai antes de mediodía. O río vai escaso de auga e a antera puro coa moenda, a na ter atrasada.
pero vaso da cea de ama, que hai estar máis folgado. Agora a marea está alta, ou a punto de encher. Logo empezará a baixar e é ben aproveitar que cano moe. Xa ten a mesma auga de inverno que de verán. Que sube a maré. A Amadeu colle ao lombo os sacos que cando baixa xa a moe. Pois mira, a parte do trigo, sería bo que levaras un poquinho de millo, que ti con 2 saquetes ao lombo ben podes. E as papas de millo para o almorzo. Si, ó, e que máis? Ainda has querer que mentras agardo ali, colla de paso unhos reos na presa do muiño. Pois mira, agora que o dis, é unha forma de aproveitar o tempo, non estar ocioso. Si topas ali algunhas mulleres ou de camiño, alá vai todo. Nin reos, nin moenda, se me apura. No muiño fanse boas muiñadas, pero iso tiña que ser con máis noite entrada. Agora xa case é mediodía. Vaite e volve pronto porque temos que cocer hoxe se dá tempo. Vou, antes de que se faga máis tarde, a ver se estou de volta para o xantar. Si, marcha, pero non enredes coas mulleres, que son algo pillas, e gostalles moito gastar bromas. E vivimos só, que é máis eu. Aínda que trouxera unha para a casa non ia ser de ramo. Iso é verdade, que algo entrado en idade estás. Pero de momento ben arranxamos. Vai o coller os sacos que están sobre da artesa. Ni media legua hai. Vai en 2 veces. Unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña enteira, iso sí que é muiñada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Maruxa foi ao muiño e non foi para moere, foi por ver ao muiñeiro que a quixo conocere. Ai la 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 la. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira, iso sí que é muiñada. Ai la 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 lo, ai la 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 la, ai la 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 la. Bos días, miña dona. Nos dé adeus, rapaz. Rapaz, o que se di rapaz? E logo, vostede vive por aquí? Si, vivo en Choeira. E vostede, que ven sendo? Eu vivo en Almeiras. E vou como a vostede para o muiño. E cal é o seu nome? Eu chamo-me Amadeu. É con quen teño o gusto de falar. Eu son a Filomena da casa de Constante, que era o meu home. Deus o teña no ceo. Hai un ano que morreu. Xa me dou de conta, xa. Xa lle teño preguntado algunha vez ao Melchor que sería desa viúva. E mira ti onde nos imos a topar. Sinto ben, ó. Pero estamos aquí parolando e ti cargada co saco. Déixame que che axude. Ai, Deus cho pague, churrusqueiro. Teño cho que agradecer ben. Ai, xa estaba cansada. Con que me deixes acompañarte ao muiño, xa estou ben pagado. E logo, como vas tan cedo para o muiño? Non quero que me pille a noite polo que poda suceder, porque os carreiros entre o millo danche moito que dicir. Ademais, a marea está alta, é a hora de moer, agora ao baixar. A ver se me atopan acomodo para moer. Neste ancho da topar. Agora os do río levan pouco caudal. É setembro, e xa se sabe, a estiaxe. Agora hai que ir aos da maré. E este, da cea de ama, aproveitou moi ben o entrante na ría. Certo, este sempre ten auga. E as súas 4 horas moe sempre. E moi tan ben como os do río. A maquía será algo máis grande, pero Hache será a mesma. Cambiarás de muiñeiro, pero de ladrón non. Xa o di o refrán.
E logo agora con cantas pedras están a moer? Estarán a moer con todas. Está cerca da Coruña e ten a que abastecer. Pero para nós han de ter sitio, penso eu. Só trouxen un ferrado de millo. É o que hai. E logo ti vives soa, non te veches fillos? Non, o meu constante foise de seguida. Fino ao pouco de consumar o matrimonio. Ben, a auga pasada non move muiño. Pero cada muiño quere a súa auga. Xa, máis muiño parado non gaña maquía. Ai, o demo metente se non me estás facendo as beiras. Queresme conquistar? Andas rodando as tellas do meu tellado. As tellas do teu tellado, mailas do teu balcón, son as que me han de dicir, ai, ala, ala. Se ti me queres ou non, ai, ala, ala. Ben me gustaría, Filomena, que cantas moi ben. Estás de moi bo ver. O que pode, vai ao muiño e moe. E as que ao muiño van se son bonitas, logo as moerán. Ai, pola virxe, terma de ti, rapaz. A porta da miña casa hai dúas pedras de asento. Unha para namorar, a outra para pasar o tempo. Ti és o demo, andasme a tentar. Sentarei na primeira. Quero te namorar, pero coido que hai ter que esperar. Ai, aínda falta tempo. Aínda que vin muiñar, non teño pan para che dar. Agora, axúdasme a poñer o saco na cabeza. Aínda teño que amasar. Ten que levedar a masa e teño hora para enfornar. Axudo, é de boa gana. Se coces, faimo un bolo. E se mo faz, faimo de trigo, que de millo non cho como. De trigo non che teño, has de ter que conformar co que haxa. Agora, axúdame a botar o saco á cabeza. E acompáñame ata o muiño. E Deus dirá. Pois, o domingo é a feira en Cambre. Xío? Pois... Mira que boa ocasión. O domingo vémonos na feira de Cambre. Búscame ben, porque ao mellor non me recoñeces. Agora mesmo acabo de decidir que hai que quitar o loite e heime de compoñer ben. Se dis que me queres namorar, igual hai que aproveitar. Non se me ha dar pasado o tempo. Vamos asiña para o muiño, a ver se estamos de volta para o xantar. Que veño de moer morena do muiño da riba. Que veño de moer morena do muiño da riba. Dormín coa muiñeira, non me cobrou maquía, que veño de moer morena.